Sen marisqueo na confraría de Rianxo, os profesionais non puderon volver a realizar a súa actividade pola falta de marisco de talla nas súas concesións. O habitual tránsito de mariscadores que se pode ver no verán no porto de Rianxo é inexistente este ano. O colectivo non volveu ao traballo xa que non hai recurso que cumpra coas tallas mínimas para poder extraelo. Non había marisco de talla comercial, vimos necesario o peche do banco para recuperalo se é posible. A climatología axuda un pouco e todo, no cara ao inverno, de cara ao ano ter un pouco de produto, porque era cría, a verdade, o que encontramos nos bancos. Os mariscadores a flote levan sen desenvolver a súa actividade dende decembro, mentres que o colectivo de a pé non extrae produto dende outubro. Agora mesmo só hai unha arte que mantén operativa a lonxa e a confraría local. O que nos está dando a vida un pouco é o xeito, que se están collendo algo, están pescando, hai días que pescan máis que outros, según os arroases que hai polo dentro da ría, pero é a única actividade un pouco así que tal. Cando foi do voo tamén o primer mes sí que hubo un pouquiño, pero ao final víase que o tema da centola, o tema de outras especies escaseaba moitísimo, incluso a volandeira. Esperemos que recupere, que de cara a este ano, que sea un ano un pouquiño mellor xa. O colectivo da flote non está a cobrar axudas, algo que si ten o colectivo da pé polo cese de actividade, polo que algúns profesionais tiveron que buscarse a vida fora do mar. O problema é que, estando nun cese de actividade, agora temos que esperar a que nos resolva tanto o ISM como a Consellería, uns cos fondos FEMPOS, os fondos que foi do libre marisqueo, e os outros polo tema do cese de actividade que é do ISM, que estamos pagando unha cuota, que ao final temos dereito, pero hai tantas trabas que ao final casi non temos nin dereito a ir a el, non sei para que pagamos, a verdad. Pero estámoslo tramitando, según me dixeron que están en ella de cara á semana que ven que poderían estar recibindo unha resolución. O que pedimos é agilidade neste tramo, nestas resolucións, porque a xente leva moitos meses sin ingresar nada e estáse tirando do pouco aforro que hai nas casas. Debido á falta de ingresos vencellada á inactividade marisqueira, a confraría viuse obrigada a facer un ERTE. Ata agora non tiveron que ampliar o número de traballadores incluídos nesta regulación do emprego. A situación, a verdad, que é dura, pero vamos a intentar aguantar así como estamos, porque o personal que hai é necesario, incluso hai momentos que queramos ou non, hai actividade, hai que facturar e hai que facer cousas igual, co tema do xeito, é necesario ter o personal así como temos. O que si estamos mirando, ou incluso polo que lín, non sei se foi onte ou antante, que a Consellería saca a liña de axudas que hai, bueno, miraremos cal é a cantidad que nos corresponde, pois tamén as axudas que está sacando a Diputación son moi necesarias, a verdad, a nos tocar, me parece que nos tocou 19.000 euros, é verdad que son importantes para soportar os gastos que hai diarios. No que vai de ano, a lonxa de Rianxo comercializou 50.758 kilos de diferentes peixes, cefalópodos e crustáceos que xeraron 204.000 euros. O pasado ano, a estas alturas, a rural local recibira 156.011 kilos de produtos do mar, polos que se obtiveron 1,2 millóns de euros.